Os palcos da música xeraron lembranzas inesquecibles das festas de Galicia para moitas xeracións. Agora, estas construcións olvidadas volven a estar de actualidade. Un proxecto impulsado polo CSIC pretende catalogar todos os palcos das festas dende os anos 60 e, en moitos casos, darlles unha segunda vida. Algúns permanecen agochados entre as silvas e outros complementan os parques de xogo nas vilas. Noutro tempo serviron como caixas musicais, escenarios para avivar aquelas festas inesquecibles que tanto animaban ao pobo. Agora este proxecto intenta recuperar a súa memoria. Por un lado, falar e investigar sobre un tema que ten moito a ver con a idiosincrasia galega, as festas parroquiais, as festas patronais, e depois, a partir deste elemento da arquitectura que tamén é moito específico de Galicia. Históricamente, os palcos foron espazos comunitarios onde se xuntaban os veciños e visitantes para gozar da música e das bandas locais o día da festa. Actualmente, os palcos como este que nos encontramos en Cacheiras está abandonado e moitos deles son substituídos por estruturas moito máis modernas e sofisticadas. Feitos de ladrillo, ferro ou formigón, foron desatendidos por mor do feísmo, pero en realidade formaron parte da etnografía galega que marcou unha época. Este proxecto catalogou arredor de 200 escenarios por toda Galicia. É moi curioso os usos dos palcos reapropiados, que nos atopamos dende palcos onde se tende a roupa, dende palcos onde se garda leña, onde se garda palla, onde os nenos quedan ali para xogar. E darlles unha segunda vida é o ciume que se pretende acadar, facéndolles partícipes de actividades como unha exposición de imaxes mesturada con sons na que a artista Matilde Meireles emprega un micrófono xeófono para capturar os ambientes propios dos palcos e da súa contorna. Esta exposição era perfeita para isso porque ele estava interessado em perceber qual a dimensão que o som poderia trazer para o projeto. E o som no sentido de como a paisagem à volta dos palcos muda, no som no sentido da materialidade. Manuel, Celia e María lembran aqueles bailes e foliadas en San Xián de Sales o día da festa, cando a mocidade da súa xeración desfrutaba como se podía nunha época de dictadura. Había restriccións. Como unha vez chegaba a Guardia Civil e decía, venga, fuera, e a real da noite ou así ou antes fuera. E todos para casa e acabou o conto. A María sempre lle quedará o recordo do seu home de mozo tocando o bombardino na Orquestra dos Rebeldes de Vilariño. Eu tocaba o bombardino. Tocou sempre desde neno hasta que falleceu, claro. Pero bueno, a vida... Conta Manuel que moitos destes palcos construíron os veciños coas súas propias mans e el foi un deles. Recordo a facer. Axudei eu a traer as pedras para aí, para fazer o palco. Despídense bailando daquela mocidade. Os tempos mudaron e esta é a imaxe actual dos escenarios. Se cadra, compre non esquecer a aquelas pequenas cápsulas do tempo que un día foron testemunhas da engrenaxe das festas de Galicia. Que dicen que hai Dios, el reza e o sapo.